Currículum Vitae de Xonxa Fernández Deus santo, se si aquilo que estaba parapetrado detrás do escritorio nun sillón rotatorio de coiro negro non era un hipopótamo e que eu non tiña visto reportaxes da bondo do National Geographic. O hipopótamo, que ben podería ser un búfalo, un mamut, un rinoceronte, vamos, calquera tipo de mastodonte antediluviano, que faría que o mesmísimo Tarzán se cagase no taparrabos se tivese a menos de medio metro de distancia, botouse cara adiante e engachou coas poutas os papéis nos que estaba escrito o meu currículum. Non dixo nin mu. parecía ler concentrado o contido das follas. Pasaron 400.000 segundos antes de que aquela cabeza enorme, vermello grisácea e coroada pola calvicie, fose arrombada a verticalidade, gracias á forza do inmenso pescozo. Recordo como lle bailou a graxa da papada, arriba, abaixo, diante, atrás, de esquerda a dereita, de dereita a esquerda, en fin, en todas as direccións posibles nas que pode moverse unha morea de lardo xelatinoso. Cando a papada deixou de abanear, o hipopótamo fitoume con a llada bobina e, conta todo pronóstico, falou. Pode sentarse, dígame, como se enteirou vostede da oferta de traballo? Obedecín rapidamente, chantándome nunha cadeira que, lóxicamente, para miña desgracia, estaba xustiño en fronte do asento do búfalo. Demasiado perto, diría eu, ou polo menos perto da bondo, como para comprobar que unha gloriosa broza de pelo mesto escuro ameazaba con iniciar, dende o máis profundo das fosas nasais, unha rápida conquista da parte superior dos beizos. Apostaría a cabeza, que digo, apostaría os meus anos de antigüedade no paro, con alguén que xurara ter visto persoa, animal ou cousa con pilosidades tan terroríficas por un anuncio no xornal de hai dous domingos. Creo que foi concretamente no xornal El Pueblo Gallego. Respondín atinadamente, gracias ao concurso dunha parte do meu cerebro, a que rexe o pensamento automático, inconsciente, a outra parte a que controla as funcións racionais, matemáticas, analíticas, ben o sabe Deus que estaba aparvada asimilando a existencia dunha fera con garabata, camisa e por todos os diaños do mundo, con capacidade para o linguaxe. O unto que lle recubría queixada moveuse novamente, e doutra volta tiven que contemplar o espectáculo de tan sebosa marexada. O tempo engurrou o fociño de xeito en que faría do xeito en que o faría un xabarín fozando na procura de landras, para me cuspir outra das preguntas de rigor. Por que quere traballar na nosa empresa? Deseixo incorporarme ao mercado de traballo e considero que facelo dentro da súa compañía me proporcionaría moi boas oportunidades no ámbito laboral. Que nabo, eu tamén tiña aprendido o guión. A conversa estaba a desenrolarse por vieiros coñecidos, seguros. Nada de sorpresas, todo baixo control. De algo me tería servido tanto chapar manuais de técnicas eficientes na busca de emprego, ou non. Sentíme mellor, máis confiado. As pernas deixaron de trenguelar que rosmar o que quixera. A bofe que non me ia pillar cos calzóns baixados. Que sería o próximo que bufaría? Coles son as túas pretensións económicas? Ou considerase vostede capacitado para desempeñar o posto? Que máis dá? Estou no a facer cara con serenidade, con seguridade en mim mesmo, sen apartar os ollos, como Deus e os manuais mandan. Remexime na cadeira buscando unha postura máis cómoda. O rinoceronte obsequioume cun medio sorriso antes de artellar unha nova pregunta. Ben, señor Pereira, Vexo que ten vostede un currículum aceptable, se temos en conta un máster de orientación psicopedagóxica nos ciclos elementais do ensino. Por certo, iso dos ciclos elementais, que é algo así como parvulitos, non? sí, algo polo estilo, dixen tatexando lixeramente, prendendo quizáis algo no pé de polo. A miña compostura de buceador de emprego profesional estábase a esfumar coa velocidade dunha pedra de azúcre disolvéndose nun vaso de auga quente. Un máster de tres meses que fixen no campus de Lugo, en Gadín, sen azos xa para explicar a importancia da renovación pedagóxica no ámbito do ensino, explicación que tiña preparada de antemán, pero por motivos descoñecidos non conseguín que os beizos atenderan as ordes dos miolos. O único que me viña a cabeza eran as 300.000 pesetas que me custara o máster de marras. Lóxicamente, abstínme de facer ningún comentario ao respecto. Non está mal, non está mal. Repetiu basculando o corpo cara atrás. Observo, non obstante, que a súa experiencia laboral é reducida aquí no seu currículum, pon que traballou na realización de enquisas, non si? Sí? O que non costa é o nome da empresa pola que foi contratado. Mama iña, tiña as mesmas probabilidades de sair desta cada un xudeu comunista e homosexual nun interrogatorio da Gestapo. Eh, non me lembro moi ben agora mesmo, nun é desas que fan inquéritos para as eleccións, en realidade eh, non me fixeron contrato, deronme un cheque cando xe entreguei os impresos cubertos, iso foi todo. Espeteille case que tapando a boca co índice o dedo corazón da man esquerda. Xa, bueno, bueno, bueno. O rinoceronte la deu a cabeza, non sei se querendo amosar un xesto de condescendencia ou co ánimo de provocar outro maremote na papada. De certo que tiña que ser o segundo, porque non tardou ninguna milésima de segundo en investirme cunha nova batería de preguntas. Ten algún tipo de relación co sector comercial? Algún coñecemento sobre técnicas de ventas, marketing? Que sabe vostede do mercado editorial? Eu, uh, meu tio, o meu tiño, o meu tío, tiña unha fertería e eu axudaba lle as veces a atender os clientes, gustávame, non se me daba nada mal. Ademais, son afeccionada á lectura, vamos, que o tema deste dos libros sería moi axeitado para min. Me tiña gamba tan fondo. O rinoceronte xa tiña ben amarrados entre as gadoupas, a tomar por sacos manuais, nin entrenándose un contor quemada podría aturar esta entrevista de traballo. Que carallo estaba a facer? Lidiar con Vitorino Latriqueiro cabreado? O hipopótamo bufou e chascou a lingua, como dando a entender que as miñas posibilidades de conseguir o traballo comezaban a ser remotas. Puden comprobar que, a pesar de que estábamos en marzo, a sú orlle o enxouchaba a faciana como se fose xullo, que abría e pechaba as ventas do nariz como querendo roubar todo o xixeno da habitación, quizás lle incomodaba no xanta peluche que por ali sumaba, e que ata os seres máis desagradables teñen dereito a lucir dúas pezas de ouro entre a dentame amarela. «Señor Pereira, poderíame aclarar unha cuestión» que fixo no ano 96. Porque aquí no currículum non aparece nada. Non traballou, non fixo ningún cursiño, non estivo a estudiar. Poderíame dicir a que se dedicou ese ano. Ai, Deus, o hipopótamo metamorfeouse nun minotauro inquisidor. Deronme ganas de sair correndo a procura dun saco de erva pa seca para plantar yo diante dos fuciños aquela bola de touciño. A ver, se reventaba e se deixaba de facer preguntas. Non foi así. Eh, Mansiño, como un año, contestei. En realidad si sí que fixen algo. Tiven dous nenos os que lles daba clases particulares de matemáticas e química de oitavo de Xve. Ah. O boi calmouse momentaneamente, pero non demasiado convencido, porque de seguida volveu a carga, agora con fereza paternalista. En fin, non é moita cousa, non? Este posto é de moita responsabilidade, non sei. Hai outros, hai moitos, moitos outros candidatos moi ben preparados. Mira, fillo, vou dicir unha cousa e non me tomes a mal. Xa sei que atopar un traballo hoxe é duro, que non hai moitas oportunidades, pero se de verdade se quere, pódese conseguir. Eu mesmo fixen de todo, de todo. Marchei a Suiza moi novo e fun a líden de camareiro ata a capataz de obras. Logo vin e percorrín toda a España como a viaxante. E as estradas non estaban como agora, non señor, camiños de cabras eran. De todo fixen nesta vida, o que non pode un é quedar na casa e sen pegar pancada, vivindo a custa dos pais, la cazaneando. Claro que é moito máis cómodo, o oh, claro, pero un ten que gañar o pan, xa me entendes. Eu non chexei a director comercial por obra do Espírito Santo, senón traballando duro, moi duro, sacrificándome. Pero claro, a xuventude de hoxe ten moito vicio, todo yo dan feito. A piques estiven de berrarlle que quen lle dera autoridade aos porcos cebados para emitir xuizos, despetarlle que movera o cu gordo que marchara para o zoo a sermonear os outros hipopótamos que fixeron trasplante na cocorota coa xungle que tiña no nariz, que fora a traballar como atracción turística nas selvas africanas. Se non me quería dar o posto, que non modera e punto, non tiña por que aturar os consellos dun paquidermo amorfo de 300 toneladas que os 10 minutos de coñecerme se cría co dereito de tratarme como se fose meu pai. Que demos esperaba unha licenciatura en física nuclear ter traballado na NASA total para andar de porta en porta vendendo enciclopedias a amas de casa, a metade de delas cos maridos e cos fillos no paro a piques estiven de botarme en riba do touciño parlante, collero o currículum, facer unha bola con el e meterllo a presión pola gorxa. A piques estiven de facelo, pero recuei e limiteime a sentir. Sí, claro, ten a razón, non se consegue nada sen traballar duro.